O legado desta empresa familiar de Antonios e Martins data de hai máis de 40 anos. Son actualmente unha das empresas de referencia no mundo do xamón. A súa especialización e alta calidade fixeron que o negocio non deixara de crecer. Agora Toño e Martín tomaron o testemuño e lideran esta empresa que realiza todas as fases de curación e venda. As primeiras comezan aquí, nas súas naves situadas en Castelo do Val. Iniciando o proceso de salazón, vanse colocando en filas e vanse cubrindo totalmente de sal. Normalmente están en torno a 14-15 días de sal porque están sobre 15 kilos de peso. De inmediato metes na cámara de conservación para nunca romper a cadena de frío, porque é moi importante manteñelo sempre a unha temperatura que non supere nunca os 4 grados de temperatura. Unha vez que se retiran aquí da cámara de sal, primeiro lávanse para eliminarlle toda esa sal que lle queda adherida superficialmente. E depois se meten aquí controlando a humedade e a temperatura. A partir dos 60 días sacamos o ambiente natural. A curación vai máis lenta, pero a calidade é mellor. Unha vez transcurridos os 60 días, os 70, dependendo do peso, pasan a estas bodegas de ambiente natural. Se controla a humedade e a temperatura abrindo ou cerrando ventanas. Para levar a cabo este proceso tan sinxelo de contar, é necesario que transcorra polo menos un ano para chegar ao seu punto óptimo de curación. Estas naves custodian máis de 25.000 pezas, todas de orixe galega. Tan grande stock responde a cubrir as necesidades dos clientes durante todos os meses do ano. Unha gran porcentaxe dese total viaxa ata varios países de Europa. Outros a grandes cadeas e, por suposto, o seu punto de venda que poden visitar en Verín en horario de mañá e tarde. Cando alguén entra por esta porta xa está buscando un especialista que o informe, que o leve, que o guíe, algo xa con un poquinho de calidad, que haxa fora dun supermercado, que non encontres nesas grandes áreas, especialización e además de calidad, por suposto. Sí, vendemos de todo, dende si queres 4 lonchas para facerte un bocata, trozos de xamón, con hueso, sin hueso, si ves a por un xamón e che fai falta un queso, che fai falta un salchichón, pois que non teñas que andar tamén de tenda en tenda, por lo menos que en charcutería vayas un poquinho completo. Un servizo que complementan con varios produtos da zona, como os viños da denominación de orixe de Monterrey, Bica de Laza ou marmeladas de Baroncelli, apostando así polo valor engadido dos produtos de proximidade.